O BNG de Ribeira levará ao vindeiro pleno unha iniciativa a través da cal lle solicita ao equipo de goberno a elaboración dun plan de mantemento periódico dos parques infantís e das áreas verdes, non só as existentes no casco urbano, senón tamén as de todas as parroquias. Non é algo novo, senón que os nacionalistas xa o teñen solicitado en anteriores ocasións, observando o mal estado de conservación destes espazos e zonas públicas, o tendo sempre a calada por resposta por parte do goberno local. Que se faga un plan de mantemento, que se faga este plan nun máximo de 3 meses, no que estén claras as accións a levar a cabo, e que o Concello de Ribeira, o pleno do Concello de Ribeira, o aprobe e se dé conta del a todos os portavoces dos diferentes grupos. Creemos que é moi necesario porque os parques do Concello de Ribeira teñen numerosísimas deficiencias e unha das principais é a falta de mantemento ao longo dos anos. Ademais destas melloras, os nacionalistas solicitaranlle tamén ao equipo de goberno a instalación de xogos inclusivos e adaptados para crianzas con mobilidade reducida, así como tamén a construción de parques cubertos, para poder facer uso deles en condicións meteorolóxicas adversas. Levamos reclamado, e este é outro dos aspectos que queremos que se aproben, que se renoven, que se modernicen. Hai aparatos que son moi deficientes e moi antigos, e que se inclúan aparatos para rapaces pois que teñan diversidade funcional e incluso podemos falar tamén de que nós queremos que algún destes parques se faga cuberto para que a xente poida tamén no mal tempo pois traer as crianzas a disfrutar dos parques infantís.